Benvidas a Pingando. Eu son Laura, xornalista, e invítoche a aprender xunto a min todo o posíbel sobre o ciclo menstrual. Se queres contribuir a que este podcast se siga facendo dende €1 mes ou entrar nun clube de lectura exclusivo, podes facelo a través de Patreon. Ola a todas e benvidas un día máis a estas entrevistas. Hoxe é a última entrevista da tempada e temos con nos a Margarida Corral, que é técnica de igualdade na Confederación Intersindical Galega. Ola Margarida, moitas grazas por estar aquí. Moi bons días, moitas grazas a vos. Primeiro que nada, para as persoas que non están así moi metidas no tema, quería que explicaras un pouco que son os sindicatos e cal é a súa importancia. A ver, os sindicatos realmente, polo menos o noso, teñen unha finalidade política, non poderíamos decir así. Pretenden lograr un cambio social, un cambio económico das relacións laborais. Por definición son, a ver, un tipo de asociación de persoas traballadoras, non, que teñen como fin primordial pois velar pola defensa destas, non? Tanto no que respecta aos intereses laborais que teñen, como tamén os sociais, económicos, non? Fronte tanto a patronal como as administracións e os gobernos. Por iso digo que teñen unha finalidade claramente política, non? Claro, desde aquelas loitas obreiras do século XIX que naceron para combater os abusos do capitalismo, non? Nun contexto onde os dereitos sociais eran prácticamente mínimos e mesmo nulos, bueno, pois desde aquela internacional, a primeira asociación, non? De persoas traballadoras, a verdade é que os sindicatos foron evolucionando cara a loita duns dereitos sociais moito máis amplos, non? Que, ao final e cabo, pois, concederon pois, ás persoas que formamos parte da clase obreira garantías de seguridade laboral, de protección social, unha garantía tamén económica e persoal, non? A ver, ao ser unha asociación, a persoa traballadora realmente non se sente soa, non? Fronte aos abusos da empresa. Imaginadevos un caso moi concreto, non? E, polo tanto, que fan os sindicatos? Pois arroupa, non? A esa persoa traballadora, esta persoa está máis protexida, goza de máis forza, non? A hora de negociar, pois, imagínate, desde salarios, vacacións, seguros, baixas por contingencias comuns, horas extras, permisos retribuídos, non? Por exemplo, as propias condicións do traballo, incluso a xubilación, non? E outras cuestións. Ou seja, que a principal función dun sindicato realmente é iso, non? É realizar negociacións coa administración da empresa para conseguir así unhas mellores condicións para esa persoa traballadora, non? Nós que facemos, por exemplo? Pois eso, asesoramos a calquer persoa, non? Que ven pola porta sobre cales son os seus dereitos, cales son as súas obrigas tamén como traballador ou como traballadora, prestamos servizos de asesoramento, non? Tamén de representación xurídica, pois, de todo tipo, desde igualdade de condicións entre homes e mulleres nas empresas, a nivel de prevención de riscos laborais, de prevención e actuación, por exemplo, contra o acoso, etc. Non? E xa para rematar, no último, non? No singular, a CIGA é unha organización sindical, é un sindicato de clase que defendemos a identidade nacional de Galiza, a autoorganización das persoas traballadoras, que practicamos o feminismo de clase, a solidaridade, o internacionalismo, e que consideramos un principio tamén fundamental interno a democracia e a participación. Non? Respetamos o pluralismo, mantemos independencia respecto de calquera outra organización ou institución, expresámonos en galego e impulsamos tamén a cultura e o idioma. Por iso digo, e xa conclúo, que realmente os sindicatos, unha das nosas misións, non, o fin último, pois sería esa finalidade política que che comentaba. Claro, é que un pouco esta idea de que a unión fai a forza, e parece moi interesante o que comentabas de asesoramento e información dos dereitos que temos, porque o que ocorre, ou polo menos a miña sensación, é que moitas veces nin sequera sabemos os dereitos que temos. Correcto, e aparte outra cousa, coas últimas reformas laborais, a negociación colectiva individualizouse moito, non? É unha das denuncias que nos facemos, co cal, eso ao final é que deixa as persoas traballadoras nunha situación de vulnerabilidade tremenda, non? Porque, ao fin e ao cabo, está soa fronte á negociación coa patronal, que realmente ten forza, ten experiencia e ten toda unha asesoría detrás, non? Por iso digo que é tan importante esa asociación, non? Colectivizar as loitas, que ao fin e ao cabo foron a única posibilidade que tivemos e se temos os dereitos non consolidados foron grazas precisamente a esa forza colectiva, non? Claro, que realmente unha negociación, se non contas cunha asociación detrás,
está como moi descompensada, porque o que distía a patronal ten unha asesoría detrás, ten unha experiencia detrás, e non vai chegar unha persoa soa e conseguir negociar con eles. Efectivamente, sí, sí, é así. Bueno, eu sei de primeira man investigadoras que botaron do seu traballo por quedar embarazadas. Entón, a min sorpréndeme cando hai xente que di que isto que xa non pasa. Entón, cales dirías que son outros dereitos que se vulneran hoxe en día? Multitude, non? Pois, por exemplo, toda a problemática relacionada cos cuidados, o que antes lle chamamos a maternidade, non? O que realmente agora pois, xa intentamos colectivizalo, non? E que o cuidado das crianzas, das persoas con enfermidade, con diversidade funcional, non? Que por razóns, por exemplo, de idade avanzada pois, precisa tamén desos cuidados, conlevan aínda hoxe en día, pero claramente, discriminacións laborais, non? Antes só afectaban as mulleres porque éramos as únicas sobre as que recaía esta responsabilidade e progresivamente, moi paulatinamente, moi lento, non moi devagar, tamén comezan a afectar os homes precisamente por iso, porque eles comezan non moi timidamente a incorporarse eses cuidados. Entón, este tipo de discriminacións, este tipo de dereitos que se vulneran, teñen que ver absolutamente en todas as fases laborais, non? Desde o acceso ao emprego, na propia contratación, nos vetos que ti comentabas, non? Bueno, neste caso era por despedimento, pero podría ser perfectamente no acceso a ese emprego, non? Na promoción, nos ascensos, nos incentivos que cobran, e finalmente, bueno, pues son fonte de acoso e mesmo de despedimentos, como comentabas, non? Se por riba sumamos, por exemplo, factores como a idade, non? A orientación afectiva ou sexual, a identidade de xénero, o que comentaba antes tamén, a diversidade funcional, a lingua, a etnia, o cor de pel, a ideoloxía ou determinadas circunstancias persoais, por exemplo, a timidez, non? Imagínate, unha separación, por exemplo. Pois, ao final, o que estamos facendo é sumar múltiples causas, non? Sobre as que se fundamentan actitudes discriminatorias. En xeral, as principais causas de vulneracións de dereitos que afectan fundamentalmente ás persoas traballadoras e as mulleres en particular teñen que ver co acoso sexual, o acoso laboral, o mobbing, acoso tamén de xénero e identidade, non? A fenda salarial entre os homes traballadores e as mulleres traballadoras, a segregación profesional tamén que vai parella a precariedade e a desvalorización dos traballos feminizados, o que ocupa maioritariamente as mulleres, o traballo a tempo parcial, a dobre xornada, non? Ese traballo que facemos dentro e fora do fogar que fai que rematemos extenuadas o que son as xornadas, non? E logo tamén, xa para rematar, as lagoas de cotización, non? Derivadas, pois, por exemplo, de excedencias, de reduccións de xornada para poder compatibilizar traballo con responsabilidades familiares. Polo tanto, e en resume, quen negue que hoxe en día se sigue a discriminar as mulleres, non? Por razóns relacionadas co cuidado, está absolutamente cega. Sí, a verdade é que sí, porque era o que comentabas, que ao final forma parte de todo o proceso. Pode ser dende mesmo que na entrevista de traballo che pregunten se tes parella, se estás casada, se pretendes quedar embarazada, todas esas preguntas que cando pensas non deberían facerse, pero nese momento, se ti estás nunha situación precaria, non che queda outra que contestar, porque precisas ese traballo. Correcto. E non é outra, é unha forma máis de vulneración, digamos. Sí, a ver, hai unha morea de preguntas, non? Que sabemos que son totalmente ilegais, non? Facelas, pero que distí, collente de sorpresa, e logo sempre dubidas, non? De realmente cal é o mellor xeito de poder cortar con esas preguntas, non? E pode ser, pois, imagínate, desde estás embarazada, abertamente, se queres ter fillos ou fillas e formar unha familia, logo hai preguntas machistas moi civilinas, como, por exemplo, sentiríaste cómoda liderando un equipo de homes? Que xa, se te das conta, trae unha discriminación anexa, non? Quero dicir, estás presupoñendo xa que a muller non é lóxico, non? Que lidere un equipo de homes. Entón, xa de entrada ten un sesgo, non? De xénero a propia pregunta. E, ademais, esa pregunta adoita vir con máis cousas por debaixo de sentiríaste cómoda coas actitudes que van ter os homes cando ti os lideres. Efectivamente, aceptarías ou hasta que punto aguantarías situacións de bromas, non? De contido sexista, quero decir. Logo, imagínate, preguntas sobre a orientación sexual, non? Sobre as crenzas religiosas, iso cada vez menos, porque é certo que hai unha desafectación tamén, non? Con a
coa educación católica, pero antes, por exemplo, era moi común. Xa directamente preguntarte se pertences a algún sindicato ou algún partido político, preguntas relativas a imaxe persoal, se tes tatuaxes, ás veces preguntanche canto pesas, que talla usas, non? E logo, unha cousa que sí que eu veño detectando, que é moi diferente a como acontecía hai 15, 20 anos, porque antes as entrevistas eran personalizadas, non? Entón, de alguna maneira, vías a persoa interlocutora e tiñas algunha marxe, non? A través gestualmente, non? De poder escapar desas preguntas sorpresas. Pero agora, coa proliferación das redes sociais, que fan moitas empresas? Fan entrevistas por videochamada, por un lado, e logo stalkean, non? O que é espiar as redes sociais, non? Entón, teñen un perfil absoluto, non? Do que és, do que representas ou do que aparentas ser, non? E claro, eso ao final o que fai unha interpretación con si estes egos de xénero, non? Estas discriminacións fan precisamente iso, que teñas problemas tanto no acceso no emprego, pero que tamén afectan a promoción profesional e, como decías antes, poden ser causa incluso de despido, non? É tremendo, pero é así. Non somos conscientes da información que damos, non? Inconscientemente. Moito máis alá destas preguntas que acabamos de comentar, non? Que son a choque, ás veces non é necesario ir a esa confrontación, senón que obtes esa información discriminatoria por outras vías, non? Sí, é que eu disto lembro que, por exemplo, nas clases da universidade sí que tiñamos mestres que nos dicían cuidado co que subides nas redes sociais porque logo non vos van contratar. Eu sempre pensaba, jolín, pero que realmente iso non se debería facer. Correcto, é unha cuestión de ética, non? Pero, Claro, non é tanto que nos está a orde do día. Non é tanto que nos non subamos cousas, senón que as empresas non anden mirando con lupa todo o que se sube. Faise absolutamente. Hai o currículo oculto que antes se chamaba, non? Pois agora o currículo oculto isto, stalkear realmente as redes sociais das persoas previamente á propia entrevista, non? E logo iso, o sea, cando xa son entrevistas por videoconferencia, nós tivemos casos de acoso sexual directo, non? Por exemplo, persoas que se presentan a unha entrevista de traballo relacionada co comercio e que lles piden que probe roupa, por exemplo, que lles manden incluso por WhatsApp, xa non só en videoconferencia, non? Quero dicir, a fonte de discriminación é permanente e continua, non é do que falábamos antes, que a nega está cega, non? Entón, agora o que se buscan é novas vías. Xa non hai tantos sesgos, porque, claro, agora mesmo coa proliferación, por exemplo, na negociación de plans de igualdade, unha das medidas que nós sempre redactamos, non nos plans de igualdade, pero na propia avaliación da situación da empresa na elaboración dos informes de diagnósticos é precisamente iso, non? O ter información de cales son as preguntas que fan as empresas a hora de contratar a xente, cales son as preguntas tamén ou os valores, vamos a dicir así, as cuestións, os criterios que ti empregas para as promocións, non? E aí é onde te das conta deses sesgos que comentaban. Claro, é que igual o ver unha entrevista sola, pois non chama tanto a atención, pero cando empezas a ver un patrón, empezas a ver que en todas as entrevistas se repite, é cando igual faz ese clic. Non, e porque realmente iso, o que é o cuidado das persoas está completamente penado, vamos decirlo así, non? Non é, nos países nórdicos é un valor engadido, o feito de que ti teñas pensado ter crianzas, non? Incluso se o pensas do punto de vista xa máis terrível, non? Do que o Estado capitalista, do sistema capitalista, realmente ti estás traendo novos soldados, novas soldadas, non? A este sistema de produción. Porén, de xeito contradictorio, castigas, non? A maternidade, a paternidade, os cuidados das persoas familiares, non? Enfermas ou insisto, con problemas. Entón, non deixa de ser algo completamente absurdo, pero é unha realidade. E vémolo, quizás non o vexas tanto no acceso no emprego, porque claro, salvo que cometas este tipo de imprudencias, pero velo claramente nas promocións, non? Cando escolles unha persoa para un ascenso, os criterios que aparecen legalmente, non? Nas propia negociación colectiva, nos convenios, nos acordos de empresa, agochan claramente ese sesgo, non? Pois é que é iso, é algo moi forte e realmente completamente absurdo. Estas trabas que estábamos comentando a hora de contratar ou de promocionar é un dos motivos polos que moitas persoas se opoñen ao que se chama baixa menstrual. Entón, que suporía a nivel laboral a existencia deste tipo de baixa? Claro, a ver, o recoñecemento dunha causa de baixa laboral que
que afecta a un porcentaxe elevado de mulleres cis traballadoras, non? Iso sería realmente o que suporía. E aparte hai moi poucas experiencias, se te das conta, relacionadas con esta situación, non? Eu coido lembrar unha información, creo que era dunhas traballadoras do Concello de Girona, que conseguiron recentemente un permiso que lles permite flexibilizar, non, 8 horas ao mes, recuperáveis nun prazo de 3 meses para poder ausentarse do traballo nos días no que a menstruación, non, polos dores, a dor pélvica, abdominal ou de peitos, non, que sofren durante estes días, pois lles impide traballar. Claro, isto non é un permiso retribuído, non é unha baixa tampouco por incapacidade temporal, é unha licencia non retribuída. Logo non supón ningún beneficio, moito máis alá da xustificación, non, que poida ter, eso sí, a visibilización dunha problemática que sí que é certo que afecta a preto da metade das mulleres cis que menstrúan, non? Claro, recoñecer que a menstruación é un proceso físico que pode levar a unha incapacidade temporal suporía recoñecer que é unha enfermidade, e aí hai moita discrepancia, porque non todas as persoas que menstruamos temos problemas, vamos decirlo así, non? Ou supón isto unha patoloxía, vamos decirlo así, non? Que suporía, claro, do mesmo xeito que cando foi no seu momento o tema do debate, non, das prestacións económicas por nacemento e cuidado, o que antes chamamos maternidade e paternidade, que agora son intransferíveis e da mesma duración. Claro, isto suporía, non, que a patronal podería considerar fonte de asentismo esta doenza, no caso de que fora unha incapacidade temporal, non? E isto sí que podería afectar, como a meirande parte das discriminacións machistas, os posíveis ascensos ou pagamento de incentivos. É dicer, se nós propoñemos, non, un permiso retribuído a incluir nos convenios, faríamos unha diferenciación primeiro entre as mulleres cis e as mulleres que non o son, as mulleres trans, por poñer un exemplo, entre as mulleres e os homes que nunca van a ter esta doenza. E isto, en condicións normais, sería o idílico, non? Sería o real, non? Darlle a posibilidade a unha persoa, pois do mesmo sitio que ten migrañas, por poñer un exemplo, non? Ou calquera outra doenza que lle impide periódicamente, non, traballar, e sería o lóxico, pero por outro lado, claro, que podería levar? Pois unha fonte de discriminación no acceso ao emprego, porque as persoas dirían, non só se vai a quedar embarazada ou pode quedarse embarazada, senón que ademais todos os meses, 3-4 días, pode ausentarse, non? Para que te fagas unha idea, en Europa, creo lembrar que o único país que o propuxo, creo que foi no 2017, foi Italia. Intentou tramitar unha lei. Coido lembrar que o goberno italiano o propoñía como un permiso recuperável, vale? Moi similar ao caso de Girona, e non foi adiante. Porén, en Asia, a baixa menstrual considerase un dereito biolóxico. En Indonesia, desde hai unha morea de tempo, eu creo que era no 48, deixame mirar, porque teño aquí unha chuleta. Mira, en Xapón, en Corea do Sur, en Hong Kong, recoñecen este dereito porque existe a crenza cultural de que non descansar durante a regra pode afectar ao parto. Entón, no fondo estamos falando, pois, novamente, dunha discriminación dun cliché cultural, non, que pagamos as mulleres. Entón, o debate está, considerar a enfermidade ou non? O feito de que eu non teña doenza durante este tempo non significa que a mitade do resto das mulleres non a teña, non? Entón, eu coido que todo aquilo que supón un trastorno físico e psicolóxico, non, das persoas debe de estar protegido, non? De igual que están outro tipo de doenzas. Entón, debería de formar parte bueno, pois como sucede con outras incapacidades temporais, non? Sería moito mellor que calquer tipo de permiso retribuído que o poñas nun convenio, non, de xeito moi singularizado. Entón, igual que cho dei a cabeza ou que tes, pois eso, problemas de calquera outra índole, coido que eso sí que debería de ser unha das prestacións que pagar a propia Seguridade Social, non, para evitar ese tipo de sesgos. Claro, é que realmente o que diste de considerar a enfermidade é, digamos, a parte que eu considero máis problemática, a parte de toda a discriminación que podería vir, porque tamén sería como unha forma de normalizar esta dor. Entón, sí que hai moita xente que argumenta que esta baixa menstrual sería un avance, pero que lóxicamente ten que vir acompañada de investigación para que esta dor non se produza, e sobre todo investigación con doenzas como a endometriose ou cousas así que levan paradas moitísimo tempo e que o investimento realmente é moi baixo.
Exacto, a ver, é esa gran frase que soemos decir as mulleres, non? De se os homes pariran, os homes tiveran a menstruación, teríamos máis que analizar esta situación. Non é lógico que a menstruación doa, non? Moito máis alá da incomodidade que, bueno, pues menstruar, lóxicamente, non? E unha hemorraxia que sae por vía vaginal. Sí, a ver, Pero é cómodo certo no que, es, pero claro, todos os trastornos asociados de dor pérvico, a veces estas persoas que vomitan, quero decir, é que para determinadas mulleres cis isto é incapacitante real. Todas coñecemos, coido que algunha amiga, algunha familiar que 5 ou 6 días ao mes, para a súa desgraza, está realmente tirada na cama con migrañas. Entón, esas persoas teñen que ter unha cobertura lóxica, non? E o resto de persoas, pois como todo mundo, quero dicir, do mesmo xeito que igual ti, pois, eso, tes uns problemas de, pois non sei, de hinchazón das pernas no verán, eu non o teño, non? Quero dicir, logo a morfoloxía de cada quen e as propias enfermidades que teña cada quen, bueno, pues, tes que miralo, incluso desde o punto de vista xa de prevención de riscos, non? Pero non cabe dúbida de que parello ao que sería a esa prestación teria que haber unha investigación de todas as problemáticas que sofrimos as mulleres, non? Porque de feito a meirande parte dos medicamentos non están ni siquiera ensaiados en mulleres, xa non digo xestantes, non? O sea, tendo en conta, pois eso, as problemáticas que temos as mulleres cis, non? Eso está clarísimo. Temos moito que avanzar aí. efectivamente. E falando sobre o tema da endometriose, recentemente a Policía Nacional clasificou unha como unha das doenzas excluíntes para formar parte do corpo. E, por exemplo, asociacións como Querendo, que son as que levan a nivel galego máis este tema de endometriose, manifestaronse en contra. Entón, que implica, digamos, unha incapacidade laboral? A ver, unha incapacidade laboral é a situación que ocorre cando unha persoa non é quen de realizar as funcións habituais do seu posto de traballo, non? É temporal, cando é puntual, cando precisa de asistencia médica, dura como moito 12 meses que poden ser prorrogáveis a 6 máis, e ao cabo deste tempo que fai o INS, o Instituto Nacional de Seguridade Social, é valorar se esta persoa debe considerarse como unha incapacidade permanente, non? Ou dalle alta, vamos a decir así. Claro, isto conleva unha serie de consecuencias económicas. Durante este tempo, o contrato que fai é que queda suspendido, persiste o dereito á asistencia sanitaria e ao subsidio económico correspondente, non? Que pode alcanzar, se non está equiparado, as contingencias comuns para os profesionais, por exemplo, no convenio, pode alcanzar o 60% ou o 75% da base reguladora, non? En caso de contingencias profesionais. O cal implica, non? Unha serie insisto, de consecuencias económicas para a persoa. Que fagan desta enfermidade unha enfermidade excluinte para poder formar parte no acceso do emprego é completamente discriminatorio. E como se digo que pola posibilidade que teñen de ter, non sei, vou dicir unha borrada, cancro de próstata os policías, non? Que non poidan acceder. Quero dicir, a posibilidade de que ti teñas unha endometriose pode darse primeiro en calquer época, non? Da vida activa dunha muller cis, e en todo caso terá que ser tratada como calquera outra doenza. Non é unha, aínda que se poida considerar como incapacitante, non? Insisto, podería ser tamén calquera das outras cuestións que falamos. Por lo tanto, totalmente de acordo con Querendo, non? Na manifestación en contra, é completamente discriminatorio e para min completamente fora de lugar, non? Claro, porque ademais sí que a endometriose pode causar dor e todo isto, pero realmente hai algunhas que son asintomáticas e outras que cun tratamento pois poden facer vida completamente normal. Entón, poñer unha doenza así como excluínte xa para todas realmente non ten ningún sentido. E aparte que vas a chegar no certificado médico todas as túas doenzas, quero dicir. Eu imagínate que teño psoriasis, que teño colon irritable, tería que traer toda determinadas cuestións que non aparecen como incapacitantes, vamos a decir así, que non aparecen como excluintes, non para presentarme a ningún tipo de corpo, sen embargo, en este caso concreto, van a poñer unha doenza que ademais afecta a un determinado porcentaxe de mulleres, e dentro das que teñen endometriose, non todas desenvolven a enfermidade como incapacitante, non? Ou como incapacitante constantemente, quero dicir, poden ter, lóxicamente, épocas, como temos calquera das persoas con enfermidades crónicas, nas que podemos estar mellor ou peor, non? É completamente fora de lugar. É un criterio machista, absolutamente, como tantos outros, non? Que
que temos que denunciar hoxe en día. Sí, e de feito, investigando sobre este tema, tamén vin que había o mesmo impedimento cando pedías unha licenza de armas. Cando era para uso recreativo, non había, digamos, esta... non me sei a palabra. Bueno, que non te ponían tantas trabas, pero logo cando as querías utilizar para algo máis, bueno, o primeiro era que calquera alteración ginecolóxica ou das mamas se podería considerar excluinte. Claro, isto realmente é moi amplo. E logo a endometriose sí que estaba como enfermidade máis concreta, que era excluinte para unha licenza determinada, que non lembro agora cal era porque non me interesaba moito o tema, pero que sí que é moi habitual. É que era o que falábamos antes, ao final, calquer tipo de afección que afecta fundamentalmente as mulleres está socializada, non, como incapacitante, como excluinte para poder desenvolver unha actividade laboral normal, sen entrar a valorar as múltiples baixas que collen os homes. E agora vou dicir un micromachismo ou un micro, non sei como chamarlle. A mirande parte das baixas que se collen os homes soen ser xogando fútbol en horas non laborais, non? Por poñer un exemplo, é dicir, roturas de menisco, de xeonllo, quero dicir, e ninguén pon nunha base, non, de está prohibido permanentemente formar parte dun club deportivo cando tes 30, 40 anos. Non formes parte dese club de veteranos porque sabes que se cedes o corpo temos moitas posibilidades. E son baixas moi longas, porque son baixas, claro, entre que... Claro, unha rotura de menisco... E logo, poñer un exemplo, non? Entón, falo de un cliché, non? Moi determinado, pero do mesmo xeito que estamos falando con outros clichés, non? Ao fin e ao cabo, posiblemente nin ti nin eu, afortunadamente para nós, teñamos endometriose. Entón, por que utilizas, eso ten un sesgo de xénero e ten unha componente claramente machista. En todo caso, terás que poñer un xenérico de calquera enfermidade que se considere incapacitante durante máis de 7 días ao mes, poderá ser obxecto, non? Que no fondo tamén estaríamos a falar de outro tipo de discriminacións, porque volvo a decir o mismo. Entón estamos a falar de que tampouco as persoas con diversidade funcional determinada non poderían acceder ao corpo, e para iso te se reserva. Non quero dicir, hai cantidade de cuestións que están socializadas como banalizadas e penadas, non? Cultural e socialmente, non? O que falábamos antes da menstruación, fíxate que diferencia, non? De outros países que o ven como algo completamente normal e asumido, e aquí é como algo vetado, non? E, bueno, se falamos da menstruación, poderíamos estar horas, non? Dicindo de cantas persoas falan abertamente este tema, amosan claramente isto, o sea, ainda fai pouco lembra esa polémica nas redes porque unha muller compartiu unha foto das súas bragas manchadas de sangue, non? E os anuncios seguen tendo sangre azul, como os príncipes de Disney, quere decir, hai cantidade de clichés que se reproducen e, desgraciadamente, os corpos militares, os aparatos do propio Estado que están absolutamente enraizados, non? Co que é o propio patriarcado, ao fin e ao cabo que fan é reproducir ese tipo de machismos e de discriminación, non? Sí, e ademais en moitos casos o reproducen tanto internamente como logo externamente de cara a sociedade en xeral. Correcto. Non os vexo tan sensibilizados co acoso, por exemplo, que pasa dentro do corpo, coa imposibilidade de conciliar as persoas que forman parte tamén tanto do corpo policial como no propio exército, non? Quero dicir, hai determinadas cuestións que coido que eran bastante máis urxentes, non? E que aí sí que teñen un sesgo claro e que deberían de mudar, que poñerse con este tipo de cuestións que, ademais, insisto, forman parte de unha cultura completamente patriarcal, machista e chea de clichés, non? Que ni siquiera teñen xustificación médica, non? Falábamos antes. O sea, no propio corpo de investigadores e investigadoras non consideran a menstruación unha patoloxía. Serán patoloxías concretas, en persoas concretas, como tantas outras enfermidades que podamos ter con independencia do noso xénero, non? Neste caso. É que isto que comentas é moi interesante porque creo que pasa moito que está, digamos, o consenso máis científico e investigador e logo a parte máis social que moitas veces pasa do consenso científico. Sí, é así.
ao fin e ao cabo, pois eso, estamos cheas de prexuízo que tamén nós mesmas ás veces, non digo as mulleres, non, as persoas reproducimos. Que elabora unhas bases, pois ás veces o que fai é reproducir o que na súa mente considera que é unha realidade, non? Entón, por iso, aí están de presións, non? Que tanto o movimento feminista como o sindicalismo de clase pois, logrou que se foran eliminando esas trabas, non? Da legislación e da propia vida real, non? Nas empresas e, neste caso, nas administracións, non? Nos corpos. E tamén unha das reivindicacións da Asociación Querendo falaba da falta de recoñecementos, consultas ginecolóxicas nos recoñecementos médicos que fan as empresas. Entón, eu quería preguntarche que cal era a función destes recoñecementos médicos e por que non se ten en conta esta parte ginecolóxica. Sí, a verdade é que moi poucas empresas o inclúen como unha das cuestións a analizar, non? Coido que está bastante máis analizada no que é na administración, tamén, insisto, por presión das propias organizacións sindicais, non? A ver, por lei, toda persoa traballadora ten dereito a pasar unha revisión médica anual a cargo do que é a empregadora, non? Do que é a empresa. Por tanto, é unha obriga da empresa poñer a disposición dese persoal a revisión médica e é un dereito, non? Que temos, por tanto, as persoas traballadoras. Agás, nalgúns casos, nas que sí que existe obriga pola nosa parte, non? Sobre todo vinculado a que, imagínate, a exposición duns riscos determinados, non? E que, por tanto, te obrigan para que, por decirlo de unha maneira, asegurarnos de que as condicións de traballo non afectan a saúde das persoas traballadoras, non? Imagínate, as persoas que traballan en ambientes de risco, non? De exposición a químicos, eu que sei, a calquera outra cousa. Entón, a finalidade que ten un recoñecemento médico é garantir a vixianza periódica do estado de saúde das persoas traballadoras en función do que falábamos agora, non? Dos riscos laborais que sexan inherentes ao traballo, non? Entón, o recoñecemento médico realmente non figura como unha medida de control de absentismo laboral, que ás veces tamén é utilizado polas empresas como para tal, non? Senón como unha medida de prevención de riscos laborais que forma parte do dereito que nós temos a que nos protexa, non? De xeito eficaz en materia de seguridade e saúde no noso traballo. Entón, a obriga da empresa é a de vixiar o estado de saúde das persoas traballadoras, pero en última instancia a finalidade que ten un recoñecemento médico é detectar canto antes a existencia de enfermidades, non? De patoloxías ou de estado de saúde que sexan incompatibles coas funcións que realiza a persoa traballadora. Entón, claro, é aí onde atopamos o quid da cuestión, non? Realmente, cada vez máis os convenios colectivos incluímos, ou nos propios acordos, sobre todo a nivel de prevención de riscos, non? Nos comités de seguridade e saúde no traballo, si se inclúen o análise prostático, por exemplo, non? E tamén o análise relacionado con problemas ginecolóxicos, non? É unha demanda que nós temos que debería de formar parte desas revisións periódicas que se fan nas empresas. Pero, insisto, non como medida do absentismo, porque volvemos como tema da menstruación, o sea, para garantir, non? Que as persoas traballadoras podemos ter un estado de saúde que sexa compatible co traballo. Do mesmo xeito que cando vamos, nos preguntan a nivel de trastornos musculoesqueléticos, persoas que traballamos con ordenador, etcétera, etcétera, non? Pero, insisto, non como causa para o que comentaban antes, non? De que detectar que a endometriose, que fora unha causa, imagínate, incapacitante, que, por tanto, utilizaran para vetar esas persoas, non? Claro, entón, que las en resumen, debería de formar parte. Claro, tamén o fan cada vez máis, por exemplo, no tema do cancro do colon. Tamén é unha das cuestións que empezan a incluir, non? Mamografías, pero moi timidamente, moi poucas empresas. Bastante máis no que na administración. É que realmente todas esas enfermidades, digamos que, por exemplo, o cancro de colon, o factor de risco aumenta coa idade. Entón, é moito máis sinxelo que se ti fas un recoñecemento anual de facer unha detección precoz que non ter que estar pedindo cita constantemente para revisalo. Exacto, ademais son recoñecementos anuais, o sea, é que a cuestión pasa por entender que un análisis ginecolóxico, incluso eso, prostático, por analoxía, non? Que lle poderan facer os homes,
ten que formar parte dun estudo anual, igual que sucede co colesterol, que sucede con a tensión e que sucede, pois, por exemplo, con a diabetes. Non? O sea, considerar determinadas cuestións que deben de ser analizadas para poder, pois, insisto, ter traballadores e traballadoras pois, nun estado físico correcto, non? Claro, que elas neste caso defendían porque, primeiro, para facer este diagnóstico precoz da endometriose, porque o tratamento é moito máis efectivo se faz un diagnóstico precoz, como en calquera enfermidade. Calquera outra enfermidade, efectivamente. Sí. E logo, ademais, pois polo que comentábamos, que en caso de que unha endometriose si curse con dor e incapacidade, realmente facer unha detección disto e un tratamento tamén pode provocar que haxa menos absentismo laboral. Efectivamente, é que ese é o enfoque que hai que darlle, non? Que é Claro, justamente o inverso que lle dan as empresas. Volvemos como o tema tamén da maternidade e dos cuidados, non? Realmente pasa por iso. E se isto fora tamén acorde ou paralelo con un sistema público de saúde que realmente tivera campañas específicas e logo, pois do mesmo xeito que te, mira, a mesma cartilla que temos de vacinación, non? Xa non digo agora polo tema do COVID, imagínate dun meniño e dunha meniña, non? Hasta os 12, 14, 16 anos. Que poidéramos ter campañas periódicas, é dicir, pasar directamente polo centro de saúde para facernos unha revisión ginecolóxica, non? Moito máis aló do que logo cada quen teña que facerse no caso de ter que acudir a especialistas, non? Pero eso xa debería de formar parte. Entón, imagínate as posibilidades que teríamos se ti máis eu fóramos unha vez por parte do Sergas anual e ese mismo ano, imagínate, os 6 meses, por exemplo, as mulleres traballadoras, en este caso, poidéramos facelo tamén dentro do que sería a analítica da empresa, non? As posibilidades de evitarnos, pois eso, de diagnosticar cuestións tan básicas como endometriose ou de cancro de cervix ou de calquera outra índole, serían moito máis maiores e iso sempre redunda no propio sistema de saúde, non? Porque sería moito menos costoso o tratamento e logo a esperanza de vida sería moito maior e a calidade de vida. efectivamente. É que ao final é iso, que cando expoñemos todo isto realmente son medidas lóxicas e que van en beneficio de toda a sociedade, porque se o entendemos nun conxunto, beneficiarían a toda a sociedade e logo realmente case que non entendes por que non se levan a cabo. Bueno, enténdelo porque vivimos nun sistema capitalista no que, lóxicamente, pues, privatiza absolutamente todo e redunda todo en cartos, non? Para, pues, ao final o que te están dicindo é como na Seguridade Social non che vou facer analítica, vai na facer un médico privado. Como non, ao final, a propia sistema de mutualidade tamén, como se privatizaron tamén os servizos de prevención e de saúde nas empresas, quero dicir, se te das conta, todo apunta polo mesmo, non? Que privatizalo todo, mercantilizalo todo, non? Absolutamente. Pasou tamén co tema dos cuidados e pasa pois, con estas cuestións que son básicas, non? Entón, viviríamos nun estado socialista que o que eu apoio ao 100%, pero que realmente está moi lonxe da realidade e, desde logo, de calquer tipo de iniciativa que teñan os gobernos, non? Tanto o galego como o Estado, neste sentido. Non vamos camiño deso, pero desde logo sería o lóxico, non? Que todas as persoas traballadoras pudiéramos ter acceso aos servizos básicos, non? E o de saúde é un servizo universal e básico que debería de serlo por así para todas as persoas. Sí, é que o tema da privatización e sobre todo da sanidade pública, o desmantelamento que está tendo é alucinante. Sí, ten moito que ver precisamente con iso, non? Co sistema de detección de enfermidades crónicas que tantos cartos e que tanto empeora a calidad de vida das persoas, que ao final o que dis ti redunda en todo. Se ti estás mal non vas a traballar, se non vas a traballar tampouco formas parte desa estrutura, non? Desa cadea de montaxe, vamos a decir así, de engranaxe do propio sistema. Entón, non se entende que non invistas precisamente niso, non? Pero pasa igual co tema da política dos cuidados. Como se pode concebir se o primeiro síntoma de civilización é precisamente cuidar unha persoa, non? Se o que nos distingue directamente, pois, con perdón, do resto de razas animais, non? Entón, imos ver, por qué? Pois, claro, porque ao sistema non lle interesa tampouco. Ao fin e ao cabo, quen decide polas nosas vidas está na cúspide, non? Da pirámide, e nesa cúspide non ten ningún tipo de problema que temos as que estamos na base, non as que estamos nas marxes, co cal, por desgraza, iso que temos que facer. Por iso é tan importante colectivizalo todo, non? Formar parte de unha comunidade, dunha asociación, sexa, pois, eso, dun sindicato,
dun colectivo como estas compañeras que loitan hoxe en día porque os dereitos máis elementares das mulleres pois que vayan para adiante e que non se son a fonte de discriminación. Sí, a cuestión non é tanto dicir a que sindicato tes que unirte, a que asociación, nin nada diso, senón entender que ti soa non vas conseguir o que poderías conseguir de loitando de xeito colectivo e con máis persoas apoiándote. Somos tribos. Eu creo que tamén é a base dos cuidados. Dixémolo así, efectivamente, a comunidade, cada vez, por eso digo, a individualización tamén do propio sistema é o que acabou, vai camiño diso, non? As novas tecnoloxías é como todo, depende como as uses, non? Pero no fondo, se te das conta, tamén son unha fonte de alienación, non? Entón, nós o que defendemos é iso, a colectividade é absolutamente en todo, non? A nivel político, a nivel sindical, a nivel social, unha persoa non se coida soa, eso é obvio. Coidas en comunidade, e logo a partir de aí, ponlle todos os gustos que queiras, non? Que se son nunha comunidade aberta, nunha comunidade pois, con as normas, con as reglas, o que ti queiras. Pero non ten sentido de ningún tipo que ti loites contra toda esta inmensidade. Non? Entón, busca a maneira de tecer alianzas con que consideres, con que te sintas cómoda, pero soa, desde logo, pois, salvo que nos vayamos a unha montaña e vivamos do bosque, e en todo caso non te rompas unha perna baixando da montaña, porque entón acaba a tua vida ali, non? Quero decir, é obvio, pero parece que o máis obvio cada vez está máis en esquecemento, non? E ten que ver pois, con toda esa cultura que nos leva machacado durante tanto tempo. Pois, eu, despois de todo isto, creo que non teño nada máis que dicir, porque simplemente dicir que o suscribo totalmente e nada máis, porque é que é iso, eu estou sempre moi a favor da colectivización e de facer comunidade, así que nada máis que engadir. Pois moitas grazas por convidarme e foi un placer. Se non queres perderte ningunha entrevista, suscríbete a Pingando no teu reproductor habitual. Recorda que tamén podes seguirme en Instagram, @pingando_gal. Moitas grazas por chegar ata aquí.